Y estamos espiando a señora Felicidad. Traballa, traballa, traballa. A cabeza non para, abuela, a cabeza non para. 89 anos, como unha rosa. Vamos ao asunto dela. Hola, Visa. Ai, sí, sí. En vez de meter leña do outro seca, botou e saquemos xa. Vale. Nada, bueno, ben. E se eu che digo corazón de melón? Canta, canta, faime ese favorciño. Como é? Non asustes, xa. Corazón de melón. Como é? Non sei, quizás. De melón, melón, melón. Corazón de melón, melón. Non paras, abuelo, non paras. Anda así, ben me vai. Sí, Pero xa la vai, non va a falar. faz ejercicio. Cosa que ti non faz. Cosa que non fago. Fixen moito deporte. Fixen. Cando? Fai anos. Bueno, espera, pois agora se echo daquela pago, non Fago deporte na batería. é deporte. A ver, contame algo, guapa. Como é? Unha leña para dentro, déxate de andar de monadas, porque total non teño gana de... Vale. Dios é bo. E mantemos outros vagos, así como a ti. Xa sabía que ibas a decir. Hoy vai completar eu. Como ve a vida unha señora da súa edad? Bo carallo. Mal. Porque a xente parece que todo o que cae de arriba, pero de arriba cae en chuzos. Antes erades máis felices, non? E se nadie traballa, a ver que se come. Se non se traballa a terra, que me diga a min eses tan listos, a ver que comen. Se non hai labradores fuertes, e se non hai industrias de arreglar o leite, de todo, de queixo, de manteca, de toda a punta das vacas. Ai, che de cerveza. Pero están poñendo, o sea, hai unha fábrica de cerveza en Coruña, de Castella de Galicia. Non sei se é por estes mesmos de aquí, para non creo. Tes o pelo moi blanco, lavaches? Laveino, de arriba e de abaixo. O de arriba e o de abaixo? Claro. Ah, Aquela base de arriba a baixo, de baixo arriba e de arriba a baixo. e ti sola, verdad? Eu sola. Mejor sola que mal acompañada. Isto dixo eu. Eso dixo eu. E que? Tantos avances, pa que? Non? Para roubar outros, para comer a sopa boba. Pero a fallalle veña a peste, carallo. E que opina usted do paro? O paro, un mes chegaba ben. Depois que se arreglara, que poñan empresas con ela. E que non que anden facendo huelgas, rompendo, caimando, así vai España arriba, sí señor. Aí para arriba de carallo, terán toda a razón do mundo, pero eso non se vai. Póñense diante da casa dos que gobernan, e daqui non salgo, mentres que non me dea un posto de traballo, xa está. Ajá, Que entarlle a cabeza. ajá. E sigue traballando. Mira que bo cousa hai aí. Sigue traballando. Trabajando me lo cuentas. Vente para aquí, onde está seco xa. Trabajando me lo cuentas, que me cuentas? Bo, leva unha caixa, mellor, A que hora te acostas normalmente? A unha da noite, veña. Ou as dúas? Chégame ben o tempo. Sales máis, estás ti máis tempo desperta que a túa bisneta. Tamén despois levanto máis 11. Ás 8 da mañá? Elo. Ole! Ou 11:30. E te levantas algo pola noite? Dúas ou tres veces. Ah, A vaciar, a vaciar o que viven de día. o sea, te levantas ás 11 como unha marquesa e te acostas ás 2 e que ves pola noite? Do que hai, da merda que bota. Non hai outra cosa máis que merda. Como por exemplo? Sempre falando da política, sempre falando de política para non fazer nada. É mellor que non o dixan, é que o fajan. Sí, claro. Porque todo é falar, porque se vai arreglar, porque non sei que, e eles mentre van chupando, e os demais que chupen os pis. Traballando. Ti aí cambiabas o mundo, abuela, ti cambiabas o mundo. Tanto conto con unha señora dai da Coruña, porque teño 85 anos, porque botaba... Porque o jefe, o dueño tamén quería máis sueldos, se lle pagaba 100 e pico de euros, que coño é iso? Sí. E ao mellor está vivindo como unha reina. Pois tamén hai que ter consideración dos que teñen as cousas que non lle choveu de arriba. Non, está claro. Claro, todos a favor da bella. Bueno, carallo, bueno. Sí. Ao mellor un pai de familia non miran nin por eles. Sí, sí. Non sei se ela lle pagou algo, si que é iso. Bueno, ahora sudo, che, non?
Ora, axudasme a dar a lata. Sabías unha cousa? Sei tantas, pero ainda me falta unha, A miña non a sabes. seguramente. Ou si? Non sei. Todos te queremos, Visa. Visa de oro. Ai. Visa. Esa visa, oe. Esa Estate visa. calada, Ana, estate calada, non vai chover xa por culpa túa. Claro. Corazón de melón, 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 corazón. Oiches, Dime. isto onde se podría botar? Pues non sei. Qué linda es esa abuela. La más hermosa de las mujeres. Por aquí chegámosla un pouco máis para que non se vexa desde. Veña, vamos a Xa traballar. estaba, pero Upa. estamos pinjando. Ai, Bueno, bueno, pagar teu pai. hasta outra. De 8 a 8, ¿no? Hasta a próxima. Veña, Que non chao. sei de barriga. Te non se esa barriga. Como se come eso? Pois, se hai con que, se non con pan. Con pan, con pan, con pan, con pan.